Moi boa tarde a todas e a todos e benvidos ao que será a segunda das sesións deste ciclo de conferencias referidas ao COVID-19 organizado polo Campus da Cidadanía da Universidade de Santiago de Compostela. Meu nome é Gonzalo Rodríguez, politólogo e estudante de máster nesta mesma universidade, e para min é unha honra presentarvos o profesor encargado da charla que se plantexa a continuación. Antón Losada, profesor titular de Ciencia Política na Universidade de Santiago de Compostela e doutor en Dereito Internacional, autor de libros como Piratas de lo Público ou Código Mariano, e de dilatada experiencia docente e profesional na xestión de crisis. Na súa poñencia titulada Xestión de crisis, COVID-19 e profetas do pasado, tentará aportar luz e información de calidade con respecto ao tema que nos ocupa. Recordarvos que a conferencia terá unha duración de 20 minutos e que ao final da mesma haberá un turno de preguntas e respostas a través da sección así titulada na propia aplicación. Rogámosvos que estas sexan formuladas cando remate o profesor para así evitar facer preguntas que serán tratadas ao longo da ponencia. Pola miña parte, nada máis, espero que disfrutedes da poñencia e cedo a palabra ao profesor Losada. Moi ben, boas tardes, moitas gracias. Non sei se disfrutar é a palabra máis axeitada. Gracias pola presentación e gracias a todos os que estades conectados. Gracias á Universidade de Santiago por pedirme que fixera esta charla. Cando me pediron facer esta charla, me veu inmediatamente á cabeza un vídeo que anda circulando por WhatsApp, que supoño que vistes, que é un fragmento de South Park, esa maravillosa serie de dibujos animados onde sale o Capitán a posteriori, que é un superhéroe que está en South Park, casi todo o mundo moderno está en South Park na serie, e que é a clásica persona que aparece cando se produce unha catástrofe e se pon a explicar todas as cousas que se tiñan que ter feito para evitar esa catástrofe, non? Eu, modestamente, teño unha alternativa ao de a posteriori que eu chamo profetas do pasado. É xente que é especialista en pronosticar con unha gran exactitude o pasado, non? Dai o título da conferencia, non? Da charla, non? Gestión de crisis, COVID-19 e profetas do pasado, non? Xa vos aviso que espero non ser nin o capitán a posteriori nin ser un profeta do pasado. Eu quero facer unha serie de reflexións en voz alta, en tono constructivo e tratando de chamar a atención sobre cousas que a min, dende a perspectiva da xestión de crisis e da perspectiva dun observador, porque parece que é interesante reflexionar sobre elas, empezar a reflexionar xa, porque eu creo que iluminan aspectos que pensábamos que estaban ben resoltos ou que estábamos preparados e que, bueno, o que está pasando estes días lamentablemente demostra que non estábamos tan ben preparados como pensábamos, non? Entón, o que vou a facer é, bueno, resumir un pouco os elementos básicos desta crise, porque empezou sendo unha emerxencia sanitaria e pouco a pouco se está convertindo nunha crise política e estamos neste momento nesa fase, e analizar un pouco dende a perspectiva da xestión de crise o que pasou estes días, non? Entón, para empezar, para ter claro de que falamos cando falamos de crise, é importante ter presente que non todas as situacións de emerxencia ou non todas as situacións catastróficas ou non todas as situacións desgraciadas se convirten nunha crise, non? As crises necesitan a concurrencia dunha serie de elementos, basicamente 3, ou mellor dito 4, porque o cuarto non é exactamente un elemento, pero, bueno, chegaremos a eso, non? O primeiro, ten que existir unha ameaza, esa ameaza ten que ser de afectar a un número importante ou relevante ou significativo de cidadáns, pero non ten que ser unha ameaza en abstracto, sino que ten que ser unha ameaza concreta. É dicir, a percepción de que che pode pasar algo a ti, especificamente a ti. Iso é o que fai que a situación pase de ser un peligro en abstracto, como era ao principio o coronavirus, era unha cosa de los chinos, como dice Trump, hasta que de repente se converteu nunha cosa que che podía pasar a ti. E iso é o que fai que pase de unha situación preocupante, de unha situación que observas con certo interés, a ser realmente unha crise, non? Por que é unha ameaza? Primeiro, porque hai a posibilidade efectiva de que ti, eu, os que estamos aquí nos contaxemos,
e non estaba claro como protexernos desa ameaza. E segunda componente desa amenaza, non estaba claro, ou cada día quedaba menos claro, se foi oscurecendo, que pasaba se nos contaxiábamos. Se había realmente tratamento disponible e, sobre todo, se o sistema sanitario ia ser capaz de dar resposta. Co cal, unha crise que empezou sendo unha alerta sanitaria se converteu nunha ameaza concreta, nunha doble ameaza. Por un lado, te podes contaxiar e, por outro, non está garantizado que podas recibir a asistencia que necesitas. O segundo elemento que convirte unha situación non desexada nunha crise é que existe unha enorme incertidume con respecto ao que pode pasar se a ameaza se concreta. E ainda que xa non estamos nesa situación, se recordades, cando arrancou todo isto, todo eran incertidumes. Cando se empezou a falar de pandemia, ninguén sabía moi ben que significaba eso, e todos os referentes que tiñamos de algo parecido a unha pandemia, a gripe A ou o ébola, non se parecen en nada, ou non se acabaron parecendo en nada ao que vivimos nestos tempos. E, ademais, añadeu un segundo elemento, que era as consecuencias económicas que podía ter, e que foron increcendo, ademais, o feito de ter que responder a ameazas xa en concreto. Por lo tanto, unha doble incertidume. Por un lado, a incertidume sanitaria, de que pasa se realmente a pandemia chega aquí. Además, todo eso aderezado das imaxes do que estaba pasando, por exemplo, en China, ou do que pasaba en Italia, e segundo, a perspectiva de que as medidas de confinamento, a paralización da economía, nos introducían nun escenario tamén cheo de incertidume, que ninguén sabía moi ben como se iba a xestionar. E a eso hai que engadir un terceiro elemento, que é o elemento da urxencia. Ten que existir un factor de tempo. Ten que existir un pouco a percepción de que hai un reloj que está correndo. E que ese reloj, se alguén non o para, nos conduce indefectiblemente a un desastre, a unha catástrofe. Neste caso, o que simboliza o reloj son as cifras que empezaron a salir todos os días, o contador de casos, que ademais non só non se paraba, sino que se iba acelerando progresivamente. Por lo tanto, temos unha ameaza concreta, específica, que nos atinxe personalmente, temos unha enorme incertidume, non sabemos, ninguén sabe o que vai a pasar se a amenaza se concreta. E, ademais, canto máis reflexionamos sobre eso, máis aparece xente que che dice que o único que sabe é que non sabe que va a pasar. E a sensación de urxencia, a sensación de que hai un reloj que empezou a correr e que cada vez se está acelerando. Bueno, estes son os elementos que convertiron ao principio a cuestión do COVID-19 nunha emerxencia sanitaria. Faltaba, ou non estaba manifestado, o cuarto elemento que normalmente convirte unha crise sanitaria, alimenticia, institucional, nunha crise política, que é a existencia dun actor ou varios actores intencionados dispostos a aproveitar esa oportunidade. E que ven na crise que está padecendo un goberno, neste caso, a posibilidade de obter unha determinada ganancia. Ao principio, ese elemento non se manifesta con esta claridade, ao menos no caso español. Se recordades, para a clase política española, o COVID-19 aparece prácticamente co estado de alarma. O outro día escoitaba na radio, por exemplo, as preguntas que se fixeron na última sesión de control unha semana antes de que a cosa realmente se acelerase no Congreso dos Diputados. Ninguna sola mención ao COVID-19. A clase política española, isto é que agora está chea de capitanes a posteriori e profetas do pasado, unha semana antes de que se declarara o estado de alarma, no Congreso dos Diputados nin se mencionaba o COVID-19. Non era percibido por ningún dos actores como unha oportunidade. E aí arranca a emerxencia sanitaria, que pouco a pouco, como iremos vendo, se foi convertindo nunha crise política. Bueno, para analizar isto e facelo dunha maneira o máis rápida posible, vou a utilizar un modelo, o que eu teño moita fe, porque me parece a maneira máis simple de entender unha crise, que é o modelo de Norman Agustín, que divide a análise e a xestión de crisis en fases. A tesis de Agustín é que as crisis son procesos que hai que aprender a xestionar e a mellor maneira de xestionalos é intentar ordenalos, estructuralos a través de fases. El, concretamente, manexa 5, evitar a crise, preparar a crise, entender a crise, conter a crise, resolver a crise e aproveitar a crise. Vamos a ir destacando algúns elementos de cada unha destas fases que o modelo, digamos, recomenda manexar especialmente para intentar cumprir o obxectivo
que enuncia o título, e vamos a comparalo co que pasou na realidade. Non? Insisto, non con ánimo de señalar culpables, porque non creo que sea un momento, nin temos suficiente información, sino como unha reflexión compartida, para que vexades un pouco, veño aquí máis que a darvos respostas, a plantexar preguntas, non? Preguntas que eu mesmo estou facendo como observador. Non? Bueno, cando se fala de evitar unha crise, se incide moito na necesidade de analizar estratégicamente a situación e entender que as situacións son cambiantes, son dinámicas, son evolutivas, os actores se moven, as situacións cambian, os contextos se van modificando, os relatos dos diferentes actores van modificando a situación. E unha das cosas que probablemente está encima da mesa é que faltou esa perspectiva estratégica, ¿no? E que un se queda un pouco ca sensación de que a veces é moi fácil confundir a prudencia a que chamábamos todos ao principio con un pensamento demasiado estático e demasiado reactivo, ¿no? A eso sumas, ademais, que unha cousa é dicir que hai que pensar estratégicamente e outra cousa é facelo. Porque pensar estratégicamente, situarse nos peores escenarios é difícil, porque exixe un exercicio de honestidade na xestión que a veces non é fácil e, sobre todo, como estamos vendo, é moi caro. E, de feito, unha das cosas que está emerxendo desta crisis é que se están establecendo como dos grupos de países, ¿no? Os países que sí se souperon anticipar e sí souperon anticipar estratégicamente o que viña, e o exemplo que se pon encima da mesa sempre é o de Corea. Tamén se suma o da Alemania, pero eu creo que en Alemania habrá que esperar a que pase un pouco tempo e a poder contrastar se os datos que nos están dando se corresponden realmente ca realidade. E a outra banda se sitúa os países os que lles faltou esa capacidade de anticipación, ¿no? E se cita sistemáticamente o caso de España, o caso de Italia ou o caso de Estados Unidos, ¿no? Un segundo elemento que é crítico cando, digamos, estamos na fase de intentar evitar que a crise estope é facer unha boa avaliación dos riscos e facer esa avaliación continua, ¿no? Estar permanentemente atento á evolución dos acontecementos, ¿no? Eu creo que unha das cosas que máis reflexión debe suscitar do que pasou é que nós pensábamos que estábamos tomando decisións sobre datos extraordinariamente fiables e extraordinariamente exactos. E traballábamos con modelos que se basan na fiabilidade e no exhaustivo desos datos. E o que estamos descubrindo é que non. A día de hoxe, seguimos sin ter datos fiables. Pero aquí en España, en Italia, non digamos en China, en Corea, mires a onde mires. É dicir, unha das conclusións que temos que sacar é que nós pensábamos que vivíamos nun mundo onde todos os datos estaban disponibles e eran datos fiables e estamos descubrindo que non. Que boa parte das decisións que se foron tomando en todos os países nos últimos meses se basaron en datos que a día de hoxe non sabemos aínda se son fiables. Que a día de hoxe aínda estamos purgando. Que a día de hoxe aínda estamos intentando clarificar, ¿no? E a eso hai que sumar que precisamente por esa presunción de fiabilidade dos datos, se algo se constatou estas semanas, e creo que tamén debe ser un motivo de reflexión, é que nos falta moita capacidade de contraste das informacións que recibimos. De feito, ahora mismo estamos deixando de lado datos que eran dogma de fe, números que eran prácticamente indiscutibles hasta fai 24 horas, ¿no? E máis, eu creo que é moi interesante ver como en moitos de nós, nos que vivimos esta situación, pero tamén nos que tomaron as decisións, pesou moito o que se chama o sesgo de disponibilidade, ¿no? Que tendes a imaginar a gravedade dunha situación en función da disponibilidade mental que tú teñas para imaginala. Entón, a primeira imaxe que che pasa pola cabeza é a que se acaba convertindo na posibilidade máis certa, máis real, ¿no? E aí eu creo que pesou moito a experiencia de situacións anteriores. A experiencia da gripe A, a experiencia do ébola, e impideu ver con claridade a posibilidade de que había un escenario diferente, o escenario, entre comillas, controlado, que acabou sendo a gripe A ou que acabou sendo o propio caso do ébola. O segundo elemento do modelo de Agustín, o de preparar a crise, incide moito na necesidade de ter plans de xestión que estean testados, na necesidade de ter unha cadea de mando testada, na necesidade de ter sistemas de seguridade, backups, que sean capaces de impedir que se produzcan disrupcións
no sistema ou na organización ou no conxunto de organizacións que teñen que xestionar a crisis e estar moi atento aos efectos non queridos, non? Os side effects. Non? E aí eu creo que tamén podemos sacar algunhas reflexións que poden ser interesantes. Non? A primeira é que eu creo que un dos mitos que cae derrubado e unha das cousas positivas desde a crise este mito tan repetitivo de que en España hai 17 sanidades. Non? Eu creo que se algo emerxe con claridade é que en España hai 17 comunidades autónomas que son capaces de funcionar nun sistema sanitario que é capaz de funcionar como tal, como sistema, e que además foi capaz de aguantar unha presión realmente moi difícil de soportar. Especialmente se temos en conta que a soporta despois de 10 anos de recortes e de sementar sistemáticamente a desconfianza e o deterioro con respecto ao sistema sanitario. Non? Tamén podemos ir comprobando como determinados plans de xestión que estaban previstos, determinados protocolos, foron capaces de ser desenvolvidos e de ser aplicados con bastante rapidez e con bastante eficacia. Non? Estou pensando nos confinamentos, estou pensando na capacidade para implantar os hábitos de distanciamento. Outra cousa é a cuestión dos materiales, a cuestión dos suministros, que son, digamos, é un debate que nos levaría en outra dirección. A mí o que me chama, o que quero destacar aquí é que podemos comprobar que o sistema sanitario funciona e que os protocolos e os sistemas de xestión des crisis sanitarios funcionan, incluso en un escenario tan extraordinario como este. Non? Respecto á cadea de mando testada, eu creo que se constatou algo que os que levamos moito tempo traballando no modelo de Estado e nas autonomías e no nacionalismo e no federalismo, sabemos que o Estado das autonomías en España funciona, pero ten un grave déficit de espacios de cooperación institucional. Non existen espacios de cooperación institucional. De feito, se tuvo que inventar os domingos pola mañá, para que se xuntaran todos os presidentes das comunidades autónomas. De feito, se vos fixades, un dos problemas que estamos tendo é que a cadena de mando se está cuestionando constantemente. Se está cuestionando, a veces por cuestións de eficacia, pero a veces tamén por cuestións de legitimidade. Non? Entón, falta ese hábito. En unha situación de crisis, a falla dese hábito se pon aínda moito máis de manifiesto. E a propia cadea de mando, a discusión alrededor de quen ten que tomar as decisións, se converte, primeiro, nun problema de xestión e, segundo, na excusa perfecta para eludir calquera tipo de responsabilidade. O estamos vendo hoxe mismo co asunto da educación. As mesmas autonomías que lle reclaman ao goberno central que respete a súa autonomía educativa, ahora lle exigen ao goberno central que lle diga claramente que é o que hai que facer. Pero a ver en que quedamos. Queremos autonomía educativa ou queremos que sea o goberno central o que nos diga quen ten que aprobar e quen ten que repetir curso. Tamén podemos comprobar que a maior parte dos sistemas de seguridade e de backup funcionaron e descubrimos que a sanidade e o sistema sanitario ten un impacto directo nas nosas vidas. E que cando o sistema sanitario, que creemos que só necesitamos cando estamos enfermos, cando ese sistema sanitario está sometido a presión, as nosas vidas se complican. Eu vou citar dos exemplos. Non? Cando se cerraron os colexios, por exemplo, en Madrid, e se cerraron os centros de día, ninguén sabía moi ben que facer cos nenos e ninguén sabía moi ben que facer cos abuelos, e ao final acabaron xuntos os nenos e os abuelos, que era precisamente o que en teoría se estaba intentando evitar, o problema que estamos tendo agora para dispoñer de xente que sea capaz de recoller as colleitas e que sexa capaz de proveer as tendas de alimentación cos produtos frescos. Non? Na terceira fase, o de entender a crisis, entender o que nos está pasando, eu creo que aí é probablemente onde máis temos que reflexionar alrededor do que pasou. Non? Un pouco o que recomenda a literatura disponible, os que saben desto, é, primeiro, que hai que afrontar os feitos, que hai que procurar nin mentirse a sí mismo ou a nós mesmos e intentar clasificar ben o problema que temos diante. Non? E eu creo que aí é onde seguramente cando miremos hacia atrás teremos que revisar máis o que pasou. Non? Primeiro, eu creo que guiados precisamente por ese sesgo de disponibilidade do que falaba antes, non parecía viable o peor escenario, eu creo que se repiteu unha idea que co tempo se acabou convertindo en un enorme problema, que aquilo era como unha gripe. E non era como unha gripe. O sea, a mensaxe é mala nun doble sentido.
Primeiro, porque os efectos non son nin de lonxe os efectos dunha gripe, e segundo, porque as ferramentas e os cambios que hai que facer na vida de cada un de nós para combatila non se parecen prácticamente en nada ao que hai que facer para combatir unha gripe. Non se afrontaron os feitos, ou non afrontamos os feitos, buscamos sustitutivos que además inducían a engano e generaban unha falsa sensación de tranquilidade. Eu creo que de maneira máis ou menos consciente ou inconsciente todos decidimos creernos mentiras como estamos preparados, que tampouco era unha mentira, era unha consecuencia lógica da cadena de pensamento. Si isto é máis ou menos como foi lo de la gripe A e máis ou menos é como unha gripe, estamos preparados. Pero claro, é que toda a cadena ven mal. Ni es como la gripe A, ni es como unha gripe, nin estamos preparados para isto, porque ninguén está realmente preparado para isto. Ou aquela idea de que temos a mellor sanidade do mundo. Si temos a mellor sanidade do mundo gracias ao esforzo dos profesionales, como estamos comprobando estes días. Pero non temos a mellor sanidade do mundo en términos de recursos, en términos de capacidades, en términos de recursos económicos, en términos de instalacións, precisamente porque levamos 10 anos recortando sistemáticamente nela, ¿no? E, bueno, consecuencia un pouco de todo isto, eu creo que un dos grandes problemas que nos traen a esta situación é que se clasificou mal o problema desde o primeiro momento. A crise se clasificou mal desde o primeiro momento. A clasificamos mal. Non era a gripe A, non era o ébola, era unha pandemia. E era unha pandemia que iba a chegar ás nosas portas. E a pregunta non era se chegaba, senón a pregunta era cando chegaba. E o problema é que tardamos seguramente casi 15 días en asumir esa realidade. E despois puxemos en marcha o sistema. Pero claro, perdimos entre todos 15 días precisamente manexando un discurso que non só non afrontaba os feitos, sino que os endulzaba, que levaba aparelladas, entre comillas, mentiras piadosas e que situaba o problema na casilla que non era, ¿no? O mesmo nos sucede, eu creo que unha das cosas que podemos sacar en claro do que pasou estes días é que entendemos moi mal, nós pensábamos que as entendíamos ben, pero entendemos moi mal as relacións de causalidade no mundo no que nos movemos. Eu creo que se algo está quedando claro que ninguén entendía moi ben os efectos deso que chamamos globalización. Eu creo que está quedando moi claro que ninguén entende moi ben que significaba realmente eso de globalización. Tiñamos claro que era que un tomate chegaba a toda velocidade a China, pero non acabamos de ver claro que era que un virus tamén viña a toda velocidade desde China. Igual que vai, ben. Por exemplo, e seguimos en entendelo, me chama moito a atención que se siga falando de casos importados. ¿Importados de dónde? Si estamos nun mundo global. De que iso de colocar xeográficamente o coronavirus, no, es chino. No, además se trasladaba casos importados como si eso tuviera menos importancia, como si non fora culpa nosa. Non, ve un señor de fora, de China, de Madrid, de Lugo, e foi unha señora, e foi a que traxe o virus. Pero se vivimos un mundo global, ese concepto de importados non existe. Non tens máis que ver o que está pasando neste momento en China. Volven a rozar os 1000 casos, como eles mesmos dicen, importados. É xente que está volvendo a China, seguramente moitos deles chinos, non? Bueno, en consecuencia de todo o que acabamos de decir, non se dimensionou ben a crisis, que é outro dos elementos clave, non? Eu creo que estamos aprendendo unha vez máis que lo barato sale caro, a forrar en comprar o mellor unhas cuantas toneladas de material sanitario en febreiro confiando en que non sea necesario, nos obliga a pagar ahora nas condicións que nos estamos pasando. A mí me recorda moito unha escena da película Tiburón, de Steven Spielberg, non sei se hai alguén na audiencia, espero que sí, que habera, a escena na que o tiburón empeza a aparecer na playa é unha discusión entre o xerife e o alcalde. E o alcalde o que lle preocupa é que se perda a temporada turística. E que, por que vamos a pechar a playa si en realidad non sabemos si é un tiburón? E non sabemos realmente si é un tiburón que ataca a la gente. E non sabemos realmente si está aquí en estas playas ou ya se ha ido. Bueno, se colles esa escena e a ves ahora, reflexa moitos dos debates públicos que vivimos en febreiro e en marzo aquí e que seguimos vivindo. Porque a día de hoxe seguimos falando de a ver se podemos salvar la temporada turística de verano despois de intentar salvar a de Semana Santa, ¿no? E finalmente se recomenda moito manexar todas as fontes de información viables. Eu creo que aquí
creo tamén debemos analizar eso. Eu creo que se desechou moi alegremente moita información que era viable, non? Estos días están salindo nos medios de comunicación moitos médicos, do sistema de atención primaria, contando a historia de como eles alertaron de que se estaban producindo este tipo de situacións, non? De feito, é unha historia moi semellante a de China. O médico que é un héroe e que morreu e que foi o primeiro que deu a voz de alarma, a primeira reacción non só foi non escoitalo, senón detelo, telo ao arresto domiciliario na súa casa. Aquí, evidentemente, non se chegou a este extremo, pero creo que houve moitos alertas que chegaron e as que non se lles prestou a debida atención, non? Pasando á fase de contención, que é un pouco na que estamos agora, que nos dice a literatura? Os expertos en xestión de crise. Bueno, nos dicen basicamente moitas cosas, pero destaco estas, ¿no? Que hai que asumir a responsabilidade e a dirección, crear un equipo de xestión, hai que definir con claridad valores e prioridades, porque ni se poden proteger todos os valores, ni se poden cumplir todas as prioridades, hai que escoller, e hai que intentar deter a expansión da crisis, xeográficamente, é dicir, localizala, que non se expanda ben no espacio ou ben no tempo, non? Bueno, aquí eu creo que é evidente que se creou un equipo de xestión e que ese equipo asumeu a responsabilidade. Creo que na cuestión de definir valores e prioridades estamos cometendo o erro de plantealo como se foran dilemas. Hai que escoller entre economía e saúde. Ou ahora, hai que escoller entre saúde e liberdade. E esa sempre é unha mala maneira de definir valores e prioridades. Non se trata de escoller algo e renunciar a algo para salvar eso que escolliche. Aquí non se trata de escoller entre lo que hai que salvar e lo que non, sino que se trata de ordenar as túas prioridades. Sin renunciar a nada, ordenar as túas prioridades e ir atendendo esas prioridades en función dos recursos e das túas capacidades, non? E seguramente onde máis teremos que reflexionar é respecto ás decisións que se tomaron para conter a expansión da crise, non? Por exemplo, houve un debate que prácticamente non se deu e que sí se deu, por exemplo, en China ou en Corea, que o tipo de confinamento que había que facer. Si tiña que ser facer un confinamento local ou un confinamento xeral. Aquí en España se puso unha situación que eu creo que polo menos debe plantear preguntas, non? Polo visto, as vilas pequenas e os povos se lles pode confinar, pero as grandes capitales non. Non sei se que a xente que vive nos povos e nas vilas pequenas son ciudadanos de segunda e se lles poden cerrar un mes sin que ninguén pregunte prácticamente por eles, pero claro, a xente que vive en Madrid ou a xente que vivimos en Santiago de Compostela non, porque vivimos nas grandes cidades. Ese é un debate que, por exemplo, se saltou, prácticamente non se deu e que é un debate lexítimo e que se ten que dar, non? Non digamos xa o caso das residencias de maiores, que era claro que podía ser un foco, claro, de expansión e podía ser unha barrera de contención crítica e tardamos, o sea, as residencias de maiores tardaron exactamente un mes en situarse no centro do foco de atención. E a día de hoxe, aínda non somos capaces de saber canta xente, cantos dos nosos maiores morreron nesas residencias e morreron afectados polo coronavirus. Por que se produxo eso? Bueno, eu creo que ten moito que ver co tipo de políticas de xestión da terceira idade e atención á terceira idade que temos, non? Parece que estamos descubrindo agora que moitas desas residencias están en condicións precarias. Bueno, é normal que estén en condicións precarias cando a pensión media dun xubilado neste país apenas roza os 1.000 euros. Teñen as residencias que poden pagar e teñen as residencias que estamos dispostos a pagarles, non? E finalmente, bueno, o debate que nunca se chegou a producir e que se debeu producir e que se saltou no seu momento sobre Madrid, que era o que había que ter feito ou habería que ter feito no caso de Madrid. Se recordades aquela semana famosa en la que de repente os madrileños pasaron a ser el enemigo público número 1, ¿no? Durante unha semana. Bueno, ao mellor hai que darle unha volta e pensar si non se tiñan que ter tomado medidas que se descartaron alegremente desde el minuto 1 con el argumento de Madrid non se pode cerrar. No mundo no que vivimos se pode pechar todo. Madrid, Xove, Santiago de Compostela, A Coruña. Hai tamén que tratar de minimizar os daños e aí é onde eu creo que se está producindo un fenómeno que tamén debe levarnos á reflexión, ¿no? Eu creo que
se puxo encima da mesa un plan económico potente, efectivo, e sobre todo esta manifestación de que se vai a facer o que hai que facer, pero ahora nos estamos atopando con unha desas consecuencias ou situacións non previstas, non? Que toda a contundencia dos anuncios tropeza con un enorme desgaste burocrático. É dicir, se fan anuncios, a xente se lle promete que van a chegar axudas, esas axudas, na maior parte dos casos, son a resposta correcta, se pode discutir si máis, pero son basicamente respostas correctas e son as respostas que hai que facer, tanto en términos de política económica como en términos de política social, pero a maioría delas non están chegando. E neste momento, lonxe de convertirse en parte da solución, lonxe de minimizar os daños, os están expandindo ainda máis. Porque non só non atenden os problemas e as situacións que se supone que tiñen que atender, sino que además generan como pequenas mini-crisis dentro da crise. Aí temos o caso dos autónomos, protestas diarias, temos a crise que neste momento ten o propio goberno, que é a cuestión do ingreso vital mínimo, ou o exemplo que a mí me parece máis sangrante, as empregadas do fogar, que non son precisamente unha élite privilexiada, as que se anuncia que van ter axudas, pero dentro dun mes. Que dentro dun mes se lles comunicará o procedimento que teñen que seguir para percibir esas axudas que, como xa sabemos, non son especialmente xenerosas, non? E tamén algo moi importante na etapa de contención, que é clarificar a información e xestionar esa información, non? Se recomenda que haya os mínimos portavoces posibles, cando menos un, e aí eu creo que tamén seguramente teremos que revisar moitas cousas, non? Creo que estaremos todos de acordo que seguramente hai un exceso de ruído, hai ao mellor demasiadas comparecencias, demasiadas responsables facendo anuncios que lonxe de xerar certidume, lonxe de clarificar os datos e xestionar a información, o que fan é xerar aínda máis incertidumbre. Primeiro, porque a crisis, como veremos dentro dun momento, se está politizando cada vez máis, e segundo, porque a información que se nos pon riba da mesa, na maior parte dos casos, é dunha calidade pésima. O sea, xenera incertidume porque comparece moito e se contradicen, pero que, además, moita da información que poñen riba da mesa non é boa información, non é información de calidade, non é información útil. Os propios datos que moitas veces moitos responsables poñen riba da mesa se acaban convertindo en parte do problema. Ahora temos dos problemas. Un, que se nos morre moitísima xente nas residencias, e dous, os números, que non sabemos cales son. E temos como dúas crisis dentro dunha, non? Hai, na miña opinión, demasiado o que eu lle chamo coaching, moito salir a darnos ánimos e hacernos terapia de grupo, que ninguén lles pideu, eu polo menos non a pedín. Outro día escoitaba o ministro de Xusticia decir que esta crisis la vamos a pasar con el orgullo de ser españoles. Non sei exactamente que información aporta eso, ou que utilidade ten ese tipo de comentario, non? Finalmente, a fase de resolución na que todos estamos deseando chegar, non? Bueno, será o momento de que se intente... As crisis non se pechan hasta que a maioría da xente lle ve un sentido ao que pasou, por moi desgraciado que sea. Entón, de alguna maneira, alguén terá que poñerse na tarefa de construir un relato común que nos diga que todo este sufrimiento sirveu para algo. Todo este sufrimiento sirveu para que a sanidade pública non volva a pasar nunca polo maltrato que pasou nos últimos anos, sirveu para que a situación dos nosos maiores se mellore significativamente. É dicir, hai que ir construindo relatos que permitan pechar esa páxina, non? Que era a fase na que seguramente teremos que estar agora e non estamos, porque, contrariamente a construir un relato común, que por exemplo, que eu creo que se intenta facer ca iniciativa dos pactos da Moncloa, entre comillas, non? Parece que a cada vez se construyen relatos moito máis diverxentes, non? Pero, en todo caso, a resolución exixe ter un significado que explique o que pasou e que lle dé un sentido a todo o que pasou, que ese relato se explique con claridade, que as decisións se tomen con rapidez. Aí seguramente poderíamos plantearnos hasta que punto hai un exceso de deliberación pública sobre determinados aspectos. Eu creo que unhas cosas que máis se poden reprochar a casi todas as administracións, empezando polo goberno central,
desde o punto de vista da xestión, é que non ten sentido anunciar unha cousa que vas a decidir 48 horas despois. É dicir, as decisións, especialmente nas situacións críticas, o tempo de resposta e o tempo de posta en marcha é crítico. Entón, ahora, estes mesmos días estamos vendo o exemplo con toda a cuestión educativa, non? É dicir, onte se dice unha cousa, hoxe xa estamos dicindo outra e mañá vamos a ver que é o que publica exactamente a orden que se supón que convirte nunha norma o acordo de onte, non? Bueno, creo que xa me estou estendendo bastante. Entón, se me permitís, vou ir directamente ao último que vos quería contar, non? Que ten que ver con como creo que está a día de hoxe a situación. Creo que a situación hoxe temos a emerxencia sanitaria, e quero que se entenda o que vou decir, relativamente encauzada, relativamente contida no camiño de resolución. Así, por exemplo, a ameaza de contagio, eu creo que xa todos temos claro que hai unhas rutinas de seguridade e que esas rutinas de seguridade funcionan, é dicir, sabemos como protexernos e iso fai que a amenaza se rebaixe, xa sabemos que o Sistema Nacional de Saúde aguanta e que se caemos enfermos nos van a tratar e que non vai ser ese o problema. En termos de incertidume, eu creo que xa a pandemia xa non é ese territorio descoñecido e agora empezamos a asumir xa como que vamos hacia unha nova normalidade e empezamos a ter claro cales son os elementos desa normalidade. E a crise económica, seguramente onde aínda hai máis incertidume, pero aí, ao mellor, nos tranquiliza aínda, de novo, o famoso sesgo de disponibilidade. Temos na memoria a gran recesión que acabamos de pasar. E iso nos leva a pensar que o que ven vai ser o mismo. E é probable que non sea o mismo. Pero, bueno, xa sería outro debate moi largo para abrir agora. É evidente que a urxencia está baixando, que o contador xa non está disparado hacia arriba, senón que está disparado hacia abaixo. Que é o que cambiou? Que é o que está cambiando? Que hai actores que ven unha ganancia política aquí, que ven a oportunidade de sacar partido da crise. E iso que fai que o que era e sigue sendo unha emerxencia sanitaria se este convertindo progresivamente nunha crise política, na que diferentes actores, mobilizando recursos e mobilizando estrategia, intentan aproveitarse desa crisis, sacar partido desa crisis en termos de desgaste de goberno, como podemos ver a determinados partidos. Aquí, digamos, hai dous escenarios de competencia. O escenario de competencia goberno-oposición, especialmente a oposición de dereitas, pero tamén unha parte da oposición ou dos socios de conveniencia nacionalistas, pero tamén hai unha batalla polo espacio na dereita. E temos os tres partidos da dereita intentando aproveitar a situación na que nos atopamos para reposicionar e aumentar o seu espacio ou consolidar o seu espacio na dereita. Co cal, seguramente, e xa acabo con isto, nas próximas semanas, oiremos cada vez máis falar máis de política e cada vez menos falar de sanidade. E nada máis, moitas gracias. Perdón por estenderme no tempo. Aquí, bueno, hai varias preguntas, non? Miguel Pazos pregunta: boa tarde, cal é a razón, segundo vostede, de que non se pechase Madrid? É unha razón política? Non o sei, porque non chegamos a ter ese debate. É dicir, o debate ni siquiera se chegou a plantexar. E escoitamos argumentos tan pueriles como que Madrid non se pode cerrar. E logo en Wuhan que fixeron? O sea, se pode pechar unha cidade de 20 millóns de habitantes como Wuhan e non se pode pechar Madrid. Eu creo que aí, efectivamente, houbo, por un lado, que faltaba a seguridade científica ou técnica de que a medida pudera ser efectiva, e segundo, efectivamente, eu creo que o debate ni siquiera se chegou a plantear por as consecuencias políticas que teria ese debate. E é unha das cousas que mellor temos que sacar en claro desta situación, non? Que hai debates que nunha situación crítica non se pode renunciar a plantear, non? Entón, eu creo que unha combinada das dúas razóns, non? Por un lado, o coste político que tiña pechar Madrid, que, sin embargo, bueno, hai que pechar Igualada, pois se pecha, que máis dá, non pasa nada. Hai que pechar Madrid? Ah, non, Madrid non. Non porque sea Madrid, porque seguramente se fora Barcelona tampouco se plantexou a posibilidade de pechar Barcelona ou algunha outra cidade, non? Entón, eu creo que, por un lado, faltaba
o convencemento técnico de que había que facelo, e había división de opinións, e polo outro lado, me dá a sensación de que efectivamente os costes políticos pesaron moito, non? Hai aquí outra pregunta de Patri. Si la crisis económica es imprevisible, ¿cómo nos tenemos que tomar las estimaciones de deuda que da el FMI? ¿Son solo suposiciones? Hoy estima el valor de la deuda en España en el 2000 en el 114%. Bueno, vou reservarme a miña opinión sobre o FMI, porque xa sabemos todos a que se dedica o FMI. É dicir, basicamente a meter, na miña humilde opinión, este tipo de institucións que uno non acaba de ver moi ben exactamente que é o cap, porque conectando con a reflexión que fixemos ao longo da exposición. Eu creo que xa a estas alturas deberíamos ter aprendido que un dos problemas que temos en sanidade e en economía é que os datos que manexamos non son fiables e que os modelos cos que estamos traballando tampouco son fiables. Entón, boa parte destas suposicións e destas previsións se basan en información que non é fiable. Información que, además, moitas veces se suministra por actores interesados, é dicir, actores que procuran destacar aqueles datos que lles benefician e ocultar aqueles datos que lles perxudican. Entón, me parecen, sinceramente, exercicios de terrorficción. É dicir, hoxe, por exemplo, outro organismo saca de economistas, además, saca un informe que dice que si el confinamiento se hubiera hecho antes del 8 de marzo, se habría ahorrado el 60% de las víctimas. ¿Y ese cálculo dónde sale? Pero si ainda non sabemos a día de hoxe cantas víctimas temos. Se a maior parte das víctimas que temos se produxeron nas residencias, que lles iba a salvar nas residencias o confinamento? Entonces, eu creo que o Fondo Monetario Internacional, como casi todos os actores, especialmente neste escenario, ten dos problemas. Un, que necesita ser relevante, e a maneira de ser relevante nun escenario donde a desconfianza hacia este tipo de organismos se pode disparar e facer este tipo de previsións. Dous, bueno, o Fondo Monetario Internacional non é un organismo virxe desde o punto de vista ideolóxico. O sea, ten unha posición ideolóxica, ten unha posición política e leva bastante tempo defendendo esa mesma posición. Entonces, eu creo que busca un doble objetivo, non? Por un lado, ser relevante, decir, bueno, todo esto, o sea, existo para algo y sirvo para algo, que básicamente para meter miedo, pero bueno, sirvo para esto, y dos, reforzar un determinado discurso, que es, bueno, gastar lo que haya que gastar, sí, pero cuidado. Vamos a gastarlo bien y donde haya que gastarlo, ¿no? Entonces, yo, pues, sinceramente, este último informe o vexo nesa línea, la línea de que, bueno, no nos dejemos llevar por la alegría del gasto, vamos a recordar determinados principios básicos, ¿no? E, pois, en canto ás cifras, insisto, é que eu levo moitos anos traballando sobre políticas públicas, son autor de varios libros ao respecto, e cando escribín esos libros descubrín con asombro como a maior parte dos debates que se fan sobre políticas de sanidade, de educación ou de pensións en España se basan en datos que nadie sabe muy bien ni de dónde salen, ni quién los ha hecho, ni qué validez tienen. Entonces, en este sentido, lo que acaba de pasar con coronavirus fai que ese convencemento se estenda a un ámbito que eu pensaba que sí manexaba datos moito máis fiables, que o dato no campo da saúde pública, e fan que eu vexa este tipo de previsións como puros artefactos ideolóxicos. Que eu creo que é a función que cumple o FMI, ¿no? Porque facer previsións sobre un escenario que eu creo que ninguén se atreve a imaginar neste momento, e ademais con fontes estadísticas pouco fiables, e eles o saben, porque se o sei eu, que son un pobre profesor da Universidade de Santiago, tamén o saben os economistas do FMI, ¿no? Entón, se faz este tipo de previsións sabendo que o que estás facendo é especulación, tes outro objetivo, que vai máis alá da pura ortodoxia económica, ¿no? A ver, dice aquí, gracias por la exposición, David, gracias por la exposición, gracias a ti, David, por estar.
que importancia lle das ás fake news a hora de que a maioría parte da xente non termine de entender a crise? Bueno, é que o tema das fake news se está convertindo na nova crise do teatro, non? Eu, cando era novo, había un tema que era recurrente, que falaba todo o mundo, que la crisis del teatro. Falaba todo o mundo, e todo se explicaba con a crisis del teatro, non? E agora, cada vez que non entendemos algo, fake news. Todos son fake news para arriba, fake news para baixo. Eu creo, sinceramente, que tuvo un impacto máis negativo que desde o principio non se fixera o que se fixo e se está facendo agora, que darlle a xente unha serie de consellos básicos sobre que hai que hacer al llegar a casa, que hai que hacer con la ropa, que hai que hacer cando vas a un supermercado, que hai que hacer cando toses. Eu creo que fixo moito máis daño que esa información non se distribuíra con claridade desde o primeiro día, e que se dedicara moito máis tempo a decir tenemos a mejor sanidade del mundo e estamos preparados, que a explicarlle a xente que había que lavar as mans e lavalas moitos. Eso fixo moito máis daño que as fake news. Primeiro, porque o alcance que teñen as fake news en España é bastante limitado. Pues aquí temos un burato tecnolóxico moi importante. Hai segmentos enteros da población as que esas fake news non chegan. E só chegan cando se fan eco desas fake news os grandes medios de comunicación. España é un país onde a principal fonte de información sigue sendo a televisión. Entón, hai moita xente que se entera dunha fake news cando recolle a televisión. Donde son significativas as fake news? Bueno, pois nos tramos na xente máis nova. É dicir, cando hai un burato digital xeneracional en España enorme en términos informativos. Entre a xente que ten máis de 40 anos e a xente que ten menos de 40 anos. Bueno, 40, 45, por aí anda a fronteira, non? Entonces, o impacto das fake news depende moito en España de que esas fake news cheguen ás televisións e sean reproducidas polas televisións. Cousa que, por certo, as televisións en España fan con unha alegría que a mí me resulta cando menos asombrosa. De forma que lle dan audiencias millonarias a noticias que todos sabemos son falsas por criterios de, mira, fíjate que burrada, mira que porque fai gracia, porque é unha cosa tan estrambótica que la vamos a contar porque parece mentira que la gente se crea estas cosas. Eso é o que realmente amplifica o efecto das fake news, non? Despois, hai un segundo efecto das fake news que é realmente o efecto demoledor das fake news. A xente que pon en circulación fake news non as pon para que as creamos. Se as creemos, fantástico, pero o principal objetivo non é ese. O principal objetivo é destruir a credibilidade de toda a información. Se tú consigues colocar unha fake news e pasar unha fake news na escaleta informativa dun gran medio de comunicación, estás contaminando toda a credibilidade de todo o que conta. Entón, o objetivo é o que xa, por exemplo, Donald Trump ten conseguido en Estados Unidos, que é que todo o que cuentan os medios é mentira. Porque se as noticias son mentira, todo é mentira. E se hai fake news, todo é fake news. Ese é o verdadeiro objetivo e iso é o realmente destructivo. E aí, aos medios de comunicación convencionais, os medios de comunicación tradicionais, lonxe de ser conscientes dese peligro, o que fan é abrir constantemente os seus contidos a este tipo de información. E iso que fai é que destruye a credibilidade de todo o que contache antes e todo o que vas a contar despois. Ese é o verdadeiro risco e o verdadeiro peligro das fake news. E, igual que che digo isto, che vou decir algo ahora que, digamos, ven a corrixir o que acabo de decir. Ahora que entramos nunha fase de crise máis política, eu creo que si van a ter moita máis importancia e moito máis impacto. Por qué? Porque as fake news de tipo político son os medios de comunicación convencionais as compran con unha facilidade asombrosa. As fake news sanitarias, digamos, os medios de comunicación convencionais son moito máis prudentes, porque a fin de contas estamos falando de cosas moi serias e de cosas además que son relativamente fácilmente contrastables. Ahora, el último cotilleo, el último chismorreo sobre si Menganito sale a hacer ejercicio o no, sobre si Menganito estaba en tal sitio, en tal o tal, eso para os medios de comunicación convencionais é
unha tentación tan difícil de resistir, por además, ese tipo de información son tan difíciles de desmentir, porque al final, si tú colocas unha cosa absurda del tipo, el virus se camufla en los cordones de los zapatos. Bueno, pues antes o después saldrá alguien de una prestigiosa institución a decir que eso es una chorrada. Pero ¿cómo desmintes si Menganito estaba o no en su casa a tal hora? O si tal vicepresidente está a punto de divorciarse y tiene una querida. ¿Eso cómo se desmiente? Claro, eso es jugoso. Entonces vamos a ver muchísimas más fake news y vamos a verlas, por desgracia, con más frecuencia que a todos nos gustaría en los medios de comunicación, ¿no? A ver, aquí Arancha dice, muchas gracias por toda a información, gracias a ti por chamar de información. Si ben é certo que o confinamento funcionou, tamén por disciplina da poboación, apélase tanto... E que non... A ver, un segundo. Déxame que amplíe isto un pouco. Apélase tanto ao autocontrol polo ben de todos, que se está dando vixiancia hacia a cidadanía perante a propia cidadanía. Que este estado de policía veciñal chegou para quedarse. A Gestapo de los balcones, non? Home, esperemos que non. Esperemos que non, pero efectivamente sí se está producindo ese fenómeno e seguramente a manifestación eu creo que máis terrorífica son estas informacións que están salindo de veciños que deixan notas a outros veciños que traballan nun supermercado ou traballan nun hospital ou están no sistema sanitario, non? Bueno, as situacións de emerxencia son situacións de excepcionalidade e donde é fácil que moita xente teña a sensación de que as normas de convivencia que regían ya non rigen e que como hai que proteger un bien absoluto que é mi vida, todo vale. E que, por lo tanto, como se trata de proteger mi vida, teño dereito a facer de todo. Teño dereito a vixiar os meus veciños, teño dereito a denuncialos, teño dereito a espialos, teño dereito a barrarlles pola calle, teño dereito a deixarlles notas e meterlas por debaixo da porta, porque estou protegendo un bien superior que é mi vida. Entón, sí me parece importante facer un pouco de pedagogía ao respecto. E me parece que estaría moi ben, igual que se multa a xente por salir a pasear, que se empezara a multar a xente por deixar ese tipo de notas nos buzós dos veciños ou por debaixo da porta dos veciños, non? De todas formas, me dá a sensación de que foi un comportamento máis dos primeiros días e que agora a cosa está un pouco máis apaciguada, entre outras cosas porque a ameaza, como decíamos, perdón, ao final da exposición, a ameaza se está desactivando. Eso tamén reduce moito a presión, non? É dicir, fai un mes todos tiñamos a sensación de que podías contaxiarte en calquer momento, porque non sabía moi ben nin por onde viña o contagio, nin que había que facer para protexerse. Agora xa non. Sabemos por onde ven e sabemos que é o que hai que facer. Fai un mes non tiñamos... E se me teño que ir a un hospital, vai haber UCI, vai haber respirador, vai haber médico. Agora sabemos que sí. Entón, eso tamén reduce moito a presión e, sobre todo, deslegitima este tipo de comportamentos. Fai 15 días, estas notas que se deixan, por exemplo, xe vin, ou onte creo que foi, a unha caixeira dun supermercado. Fai 15 días moita xente ve esa noticia e seguramente entende o que deixa a nota. A miña sensación é que a día de hoxe moitísima menos xente entende este tipo de comportamentos, non? É que xa non sei cales lín e cales, non? A ver, Paula Vázquez, boa tarde. Si todo era imprevisible, como se explica que Portugal contivera mellor a pandemia? Bueno, vamos a esperar a ver o que pasa. E vamos a ver cales son as cifras finales de todos. O sea, eu non, como dicen os ingleses, don't jump into conclusions. Vamos a esperar a ver que pasa ao final. Despois, eu creo que a hora de comparar países, comparar Portugal en tamaño, en xeografía con España, é unha comparación complicada. Eu creo que comparar España e Italia ten un pase, comparar España e Portugal, é cando dicen, no, Taiwán ha gestionado mucho mejor que China la crisis. Home, hai comparacións que non se poden facer. Taiwán é unha isla, China é un continente.
prácticamente, non? E, pois, eu creo que Portugal tamén se beneficiou dos errores e aprendeu, e iso hai que recoñecer a habilidade e a inteligencia de aprender dos errores dos que foron caendo antes, non? É dicir, nesta expansión xeográfica que seguiu a pandemia, eu creo que viron o que pasou en Italia, viron o que pasou en España e se adiantaron. E tamén, non olvidemos unha cousa, non é o mismo decretar un confinamento da poboación cando en Italia xa están nos 6.000 ou nos 7.000 mortos e en España íbamos hacia os 5.000, que decretalo cando, e en Portugal pues, apenas había, que decretalo fai un mes, cando Italia estaba moi lonxe dos 1.000 e en España tiñamos 2, 3, 4 mortos. É dicir, tamén as circunstancias van cambiando e o momento en que a pandemia chega a Portugal e en Portugal se toman as decisións era o momento do que xa todos éramos moito máis conscientes do que estaba pasando. Ahora, seguramente, cando comparemos as ferramentas de xestión e como xestionaron, seguramente descubramos, bueno, pues que seguramente fixeron cosas mellor e alguna outra cosa peor, non? Pero eu esperaría a ter toda a información. Porque eu creo que todos os países, especialmente os países europeos, teñen problemas serios cos números. E que estamos opinando e lanzando afirmacións sobre números que ao mellor dentro de un mes ou dentro de 15 días ou cando sea, pues, resulta que non son exactamente os que son, non? A seguinte é a primeira que teño, non? Un anónimo. Crees que no aproveitamento da crise polas forzas de ultradereita está a posible perspectiva de que o goberno teña serie de dificultades para aprobar os orzamentos? Bueno, seguramente sí, pero me parece tan de política ficción, o sea, facer este tipo de consideracións. Eu creo que a día de hoxe ningún responsable político debe pensar máis alá da semana que ven. É dicir, imprevisible o que pode pasar aquí en términos políticos. E pois eu creo que é importante recordar que todas as decisións que vai a tomar o goberno de España se vai a tomar no marco da Unión Europea, dentro dun paquete de axudas da Unión Europea. Entón, hai determinadas opcións que ao mellor non están encima da mesa. Como que, por exemplo, teñamos que ir a unhas eleccións nos próximos meses, non? É dicir, eu creo que sería algo que desde Europa sería dificilmente comprensible. Entón, me parece que é un escenario difícil de cuestionar. Eu creo que aquí hai dúas estrategias, e isto xa é especulación. Vox non está facendo todo isto para tumbar al gobierno Sánchez, ya sabe que non lo va a tumbar. Vox o que está é consolidándose o espacio na dereita. E aproveitando a oportunidade para decirle al votante de derechas, de pura raza, para entendernos, que esta es tu opción. Porque somos los que no nos callamos, porque somos los que plantamos cara, porque somos los que decimos las verdades. Entonces, o que están buscando é consolidar o seu espacio e trazar e aproveitar esta tesitura para marcar un espacio moi claro e blindar un espacio que medrou moi rapidamente, pero que todos sabemos que é un espacio inestable neste momento e que en calquer momento pode decidir volver ao Partido Popular. Entón, eu creo que a estrategia de Vox vai nesa dirección, na de consolidar unha maneira de facer política, un discurso, un relato, un estilo, unha forma de facer oposición e consolidar ese espacio e facelo medrar, non? E depois, eu creo que a estrategia de Ciudadanos e a estrategia do Partido Popular vai noutra dirección, que non é tampouco la de tumbar a este gobierno, ni siquiera tumbar a Sánchez, sino obligarle a cambiar de socios. Que eso sí que é un escenario que, visto desde Europa, é asumible. E incluso a muchas cancillerías los tranquilizaría. Que manter este gobierno, manter o Partido Socialista no goberno e que o Partido Socialista se vea obligado a cambiar de socios e que se goberne apoiándose neles. Entón, eu creo que iso que está neste momento en riba da mesa, non? E penso que eu a lectura que fago, e pois, me parece que si son obxectivos conseguibles, os dous.
Eu, sinceramente, o escenario de que dentro de 3 ou 4 meses en España estemos nunhas eleccións xerais me parece completamente imposible. Pero, bueno, o mellor teño sesgo de disponibilidade este do que tanto vos estuve falando ao longo desta presentación, ¿no? A ver, outra pregunta. Ruth, ¿cree que el escenario hubiera sido diferente si las medidas de confinamiento se hubieran establecido antes? Es que no quiero ser el capitán a posteriori. Entonces, de verdad, non o sei. E que creo que para facer esa afirmación teríamos que ter datos fiables. E, como non me canso de repetir, un dos problemas que temos e que estamos descubrindo é que non temos datos fiables. Pero non sei se vistes o que está pasando cas cifras, o que pasou cas cifras de mortos nas residencias en Cataluña de antonte a hoxe. É dicir, se duplicou o número de mortos. Que conclusión podemos extraer de eso? De entrada, una, que todo lo que hemos dicho hasta ahora sobre lo que está pasando en Cataluña no vale. Porque esto es una realidad completamente diferente. Entonces, bueno, pues son ejercicios de especulación que están muy bien, pero que, sinceramente, creo que en este momento, quen faga ese tipo de afirmacións, e o que vou a decir, o digo sabendo perfectamente o que digo, primero, sabe que son puras especulaciones e non evidencias científicas. Segundo, sabe que os datos que está manexando, na maior parte, non son fiables e non son válidos. Por lo tanto, se fai ese tipo de afirmacións, as fai con outro objetivo que non é contribuir ao debate científico. É outro objetivo. Pues que poda ser un objetivo político, un objetivo partidista, que me llamen de las televisiones y las radios, ¿no? Que todo el mundo diga convertirme en un héroe como Iker Jiménez, algo así. Esa pode ser a única razón. A ver, Antía, cree vostede que a raíz desta crise vanse producir cambios en materia social? E segundo, cree que os países teñen que ter cada vez máis Estado? Gracias, saúdos. Gracias a ti, Antía. Eu, cada vez que me fan esta pregunta, me acordo de Sarkozy, non sei se vos acordades, na crisis de 2007, dicindo, vamos a refundar el capitalismo. E el capitalismo lo refundou a él. Entonces, eu creo que hoxe todos salimos a aplaudir as ventanas e os balcós e todos estamos moi emocionados e todos reconocemos el trabajo de las cajeras y cajeros de los hipermercados y de los sanitarios. Estamos nun momento moi emocional. Vamos a ver que pasa despois. Isto conecta co que dixen ao final da miña charla, que a importancia de construir un relato que lle dé sentido a todo isto. Si queremos que efectivamente se produzcan cambios nesa dirección que tú apuntas, alguén ten que ocuparse de construir un relato que nos diga que todo este sufrimento que acabamos de pasar ten que servir para que a sanidade pública este mellor tratada e protexida, para que a nosa xente maior este mellor cuidada e protexida e para que invistamos na xente maior, para acabar ca maldición dos traballos precarios. Na medida en que se poda construir ese relato, e na medida en que se construya un relato de gracias a esta catástrofe, a esta desgracia, hemos aprendido todo esto y como lo hemos aprendido, vamos a hacerlo, pues sí, os cambios que ahora se poden intuir e que se pronostican, pues ao mellor se acaben consolidando ou acaben generando algún tipo de transformación, ¿no? Pero si ninguén se ocupa de construir ese relato, pues pasará o mismo que pasou ca crisis de 2007, que todo o sufrimento que pasamos sirvió para nada. Sirvió para que los que eran más ricos se hicieran todavía más ricos, para que los que ya eran precarios fueran ahora todavía más precarios y para que los pocos que tenían un trabajo estable pasaran de ser gente que había trabajado toda su vida a privilegiados. Entonces es importante eso, a construcción de un relato que lle dé sentido a todo eso. A segunda pregunta, o papel do Estado. Bueno, é que eu supoño que entre a xente que está vendo isto hai algún alumna miña, eu son un firme defensor do público. O era antes do coronavirus, o era na gran recesión,
ou eran nos anos no que éramos todos ricos, non sei se vos acordades, a principios do século, non? Ou eran nos anos da burbuxa inmobiliaria, porque calquera que coñeza a historia deste Estado chamado España sabe que o mellor que lle pasou a este Estado chamado España nos últimos 30 ou 40 anos foi a expansión dos servicios públicos. E que, se somos neste momento o Estado que somos e o país que somos, é gracias á expansión dos servicios públicos, que é a gran aportación da democracia. E que todo o que sea seguir nesa dirección nos fai millores como sociedade, nos fai millores como país, non? Entón, eu polo menos confío e espero que polo menos que hayamos aprendido a lección da sanidade pública. E que polo menos todo isto sirva para acabar con esa leyenda urbana que tantas veces temos que oír de que lo privado es mejor que lo público y que las cosas privadas funcionan mejor que lo público. Pues hay cosas privadas que funcionan muy bien y cosas privadas que funcionan muy mal. Ahí están las residencias de mayores, donde la mayor parte de los casos no se dan las residencias públicas, se están dando en otro tipo de residencias. Y hay cosas públicas que funcionan muy bien y cosas públicas que funcionan muy mal. Pero nunha situación como esta, parece que o que mellor funcionou é o público, non? Entón, polo menos, a ver se aprendemos eso, non? A ver, outro anónimo. Gracias. Atacando poderemos tolerar como sociedade que a política sexa o problema e non a solución. Bueno, como decía Churchill, que é unha persona que cita a todo o mundo últimamente, temos os políticos que nos merecemos. Entón, os políticos non salen do laboratorio, non caen do ceo, non son unha desgracia que caeu do ceo. Salen da sociedade e representan a unha sociedade. Non son marcianos, O sea, non viñeron nunha nave tal, os deixaron aí na plaza e se empezaron a distribuir. Non. O sea, son os políticos os que votamos e son os políticos os que escollemos. Eu non esa distinción entre sociedad buena, políticos malos, no. Los políticos representan a sociedad con sus virtudes y con sus defectos, ¿no? Entonces, vamos a ver. Es muy fácil ahora señalar a los políticos y decir, tienen abandonada la tercera edad. Ah, sí, el resto de la sociedad no. El resto de la sociedad no sabía lo que pasaba en las residencias, ¿no? Pero, hombre, si hasta un médico de familia, a serie de Emilio Aragón, que dedicaron unha vez, alguén nos recordará, un episodio a unha residencia de ancianos, no, que os ancianos estaban sendo maltratados. En médico, si Emilio Aragón lo sabía, los demás no lo sabíamos. O maltrato a sanidade pública, que solo lo hicieron los políticos, ¿no? Solo los políticos. O sea, nos no. Nos todos estos anos estuvemos aí ao pé do cañón protexendo os nosos sanitarios, defendendo os nosos sanitarios, clamando pola sanidade pública. Entonces, claro, é fácil decir, os políticos, que logo non estou eximindo de responsabilidade, Dios me libre. Pero bueno, a sanidade pública se deteriora porque a sociedade consinte que se deteriora. E a nosa xente maior está como está porque a sociedade consinte neso. Eu creo tamén estaría ben que fixéramos un examen de conciencia colectivo, ¿no? Somos a mesma sociedade que agora chora tanto pola xente maior que leva 10 anos escandalizándose porque por cada trabajador hai non sei cuántos pensionistas. Somos a mesma sociedade que aplaudía cas orellas a Esperanza Aguirre cando decía que non era justo que un parado tuviera que pagar sus medicinas e que un jubilado con unha pensión asegurada non las tuviera que pagar. Somos esa sociedade, E cando Esperanza Aguirre, por citar a uno de mis clásicos, dixo eso, houve aplausos, e cando se implantou o copago entre a xente maior, esa mesma xente maior que ten pensións de menos de 1.000 euros, non venga moita xente chorando, Venga moita xente aplaudindo. Pero bueno. Manuel, boas tardes. Que preguntas debería facerse sobre a xestión desta crise na OSC? Moitas gracias.
Bueno, eu creo que a OSC foi tomando as decisións que tuvo que tomar en función da información que había disponible no seu momento, non? Eu non sei se a pregunta se refire a decisións que tomou en materia de saúde, que eu creo que sinceramente fixo o que tiña que facer e o fixo razonablemente ben, pechou cando tiña que pechar, estableceu os protocolos que tiña que establecer. Creo recordar que xa en febreiro había información na web e houve protocolos, seguramente se puderon facer mellores cosas, pero creo que no que a xestión da alerta ou da emerxencia sanitaria, eu creo que a OSC o fixo ben e fixo o que tiña que facer. Podemos discutir se lo pudo hacer media hora antes, media hora despois. Con respecto á xestión educativa, bueno, eu estou dando clase, teño toda a tecnoloxía a miña disposición, os meus alumnos poden dar fe de que temos clases e non estou tendo problemas técnicos de ningún tipo, é dicir, a infraestructura que eu necesito para facer o meu traballo, a teño. E de logo non a puxen eu, a puxo a OSC. E esa infraestructura está funcionando. Outra cousa é se todo o mundo está facendo o mismo ou non, se a calidade da educación que se está recibindo a través da distancia que tiña que ser ou non, eso xa non creo que sea en ningún momento nin que teñamos información para discutir eso, non? E a terceira cuestión que me vou estar preguntando é con respecto a que se vai a facer cas notas e ca avaliación. E aí eu creo que hai que ser xustos, é unha decisión que non lle corresponde exclusivamente ao OSC, sino que a OSC ten que tomar as súas decisións dentro dun contexto onde depende das decisións que toman tamén outras universidades e, sobre todo, a administración autonómica, non? E ainda non sabemos exactamente que é o que vai a pasar. Entonces, a miña impresión, que a información que teño na mesa é que a xestión sanitaria eu creo que foi correcta e fixo o que tiña que facer, e a xestión, digamos, da educación ou da teleeducación, pois a OSC fixo o que fixemos todos, que é aprender sobre a marcha. Eu o primeiro vídeo que colguei era eu falando todo o rato. Depois xa fun aprendendo a facer cousas, aprenden a montar, a meter PowerPoints, agora xa aprendín a manexarme no Teams, xa sei que se poden gravar as clases, bueno, é un proceso de aprendizaxe, non? Agora, se me preguntas, Antón Losada, ¿está usted contento? ¿Cree usted que lo hizo bien la primera semana? Te diría, no. Me quedo agora porque non sabía como facelo ben. Bueno, fun aprendendo, agora creo que estou facendo un pouco mellor. E seguramente, se me preguntas dentro de 15 días polo que estou facendo ahora mismo na miña aula virtual, pois seguramente te diré que tampouco estou contento, non? Anxo Espiñeiro, grazas pola charla. Vostede pensa que a reapertura debe ser igual ao mesmo tempo en todo o Estado? Outro debate que non sei por que nadie quere dar. O sea, por que ten que ser igual en todo o Estado? Onte, isto non o digo, aí xa entramos nunha cuestión médica e sanitaria na que eu, evidentemente, nin sei nin padezo. Pero, onte, veía a un reputado epidemiólogo poñer encima da mesa un argumento moi sencillo. Hai islas en Canarias e Baleares que non teñen ningún caso, que nunca tuveron ningún caso. Entón, por exemplo, as illas Baleares ou Canarias son illas. Son realidades geográficas completamente diferentes. Entón, o mellor, esa situación hai que plantealo. É dicir, eu non teño unha opinión sobre isto porque creo que para opinar sobre isto hai que saber. E eu non sei desto. O que sí creo que é un debate que non se está dando e que debería darse. E que seguramente haberá argumentos a favor dunha cousa e argumentos a favor de outra, pero o debate debería darse. E que non me parece que sea anatema plantexar que se poda desescalar, como dicen agora, por grados e por territorios. Porque ao mellor esa é a opción a que temos que ir, non? Entendo o argumento que se debe poñer do outro lado de que eso xeraría situacións de desigualdade que ao mellor acabarían xerando máis problemas que beneficios, non? E que é mellor que todos vayamos desescalando o noso comportamento ao mesmo tempo. Bueno, deixemos que falen os expertos. Os expertos que levo oído, hai opinións nas dúas direccións. Entón, por tanto, me parece que é un debate que debería plantearse e que debería abrirse. É dicir, non creo
que tengamos que salir todos juntos, o, como diría el ministro de Justicia, orgullosos de ser españoles a la vez. O sea, yo creo que podemos, no sé, salir con diferentes niveles de orgullo, ¿no?, en función das nosas circunstancias e das nosas capacidades, ¿no? Raquel Ojeda, quería felicitar al profesor Losada por la conferencia, muchas gracias. Mi pregunta es sobre el papel de la comunidad de expertos en el proceso de toma de decisiones y su responsabilidad en la tardanza y en el error en la clasificación de la crisis. Bueno, eu aquí me vou poñer do lado dos expertos. E que parece que se nos olvida que la ciencia avanza, sí, pero hai error. Entonces, claro que tomaron decisións equivocadas, por supuesto. ¿Por qué? Porque non sabíamos a que nos estamos enfrentando. É que eso é así como avanza a ciencia. Te enfrentas a un fenómeno desconocido que non sabes como funciona, prueba e error. A veces acertas e a veces non. E a tua responsabilidade como científico é, cuando aciertas, consolidar el acierto e cuando te equivocas, rectificar o antes posible. Entonces, eu creo que a xestión desde o punto de vista dos expertos a min me sigue ofrecendo as mesmas confianzas que me ofrecía fai un mes e fai dous. E eu creo que e a proba é que a parte, digamos, que eu considero que está encauzada e a parte que depende directamente deles. A xestión da ameaza sanitaria, a xestión da incertidumbre sanitaria, parar o reloj lamentablemente non está parado, pero vai máis despacio. O que se está descontrolando é o que non depende deles. Todo o que ten que ver ca parte da xestión económica, as consecuencias económicas, as consecuencias sociais, e non digamos xa a algarabía política que se está montando alrededor de esta cuestión, ¿no? Pero creo que o resto... E que se cometeron errores, sin duda, pero sabemos hoxe que son errores. E sabes por que sabemos hoxe que son errores? Primeiro, porque temos unha información que antes non tiñamos, e segundo, porque o fixemos. E como fixemos, vimos o que pasou. Entón, eu creo que é tamén un pouco parte do que está pasando co debate en torno aos científicos, ten que ver con esta mitificación de que vivimos, de que vivimos en sociedades que lo sabemos todo e lo podemos todo. E non. O sea, ni vivimos en sociedades que lo sabemos todos, ni vivimos en sociedades que lo podemos todos. Entonces, os científicos son como, saben mucho y saben muchas cosas, pero se enfrentan todos los días a realidades desconocidas. Y la ciencia avanza así. Y además, ya si me permite ese comentario, yo cada vez que escucho a la portavoz del Partido Popular decir presuntos científicos, se reafirma mi fe en los científicos. Y doy gracias. Gracias, Señor, porque esté Simón al frente de la gestión y no la portavoz del Partido Popular. Gracias, Señor. Alberto y José, buenas tardes. Dado el aparente fracaso en la fase de contención, ¿cree que la comunidad científica... Bueno, creo que ya contesté en parte a esto, ¿no? ¿Es posible que nos hayamos confiado depositando una confianza excesiva en que los políticos españoles escucharían a la comunidad científica? Bueno, creo que en líneas xerais escoitaron bastante a comunidade científica. E me dá a sensación de que procuraron, na medida do posible, aterse ao que decían os científicos. Seguramente por puro instinto de supervivencia. Por poder decir que no, la decisión no, si algo sale mal, la decisión no la he tomado yo, que la ha tomado Simón. Y la culpa es de Simón. De Simón o del científico de guardia correspondiente de cada administración, ¿no? Eu que sí creo que o mellor, por conectar un pouco ca última parte da pregunta, eu creo que sí a todos en conxunto nos deixamos levar por eso que intentei explicar antes do sesgo de disponibilidade. É dicir, cando empezamos a recibir noticias, que nos imaginamos? Lo de la gripe A. E ya está. Porque outro escenario, pois eso se chama sesgo de disponibilidade. A probabilidade, decides que un escenario é probable simplemente, ou é o máis probable, porque é el primeiro que se te ocurre. Por eso se chama de disponibilidade.
Entonces, a todos, ¿qué nos va a la cabeza? A gripe A. Entonces, ¿esto qué va a ser? A gripe A. E a partir de aí é probable que todos nos deixáramos levar por unha falsa seguridade e por unha falsa sensación de confianza. Os responsables políticos tamén. Por qué? Pues, como decía antes, non son marcianos, o sea, viven na mesma sociedade, a sociedade que nós, ¿no? E realmente, cando liberarse dese sesgo de disponibilidade e plantear un escenario que a inmensa maioría lle parece improbable, por non decir imposible, ten uns costes, desde o punto de vista político, desde o punto de vista personal, que non todo o mundo pode asumir. A mí me fai moita gracia España. España en general sempre me ha hecho mucha gracia, pero estos días máis todavía. Porque este é o mismo país que en febreiro, todos estos profetas del pasado que andan ahora por las televisiones con Ana Rosa y con Susana y con la... se escandalizaban de que se suspendiera la mobile. ¿Os acordáis? Se suspendía la mobile y o presentaban como una especie de conspiración contra España. No sé si vos acordáis. Y os decían, ¿por qué se suspende esto de Barcelona? Pues en Ámsterdam están haciendo una feria igual que esta y no la han suspendido. Mira si estábamos confiados. Mediados de febrero. La indignación generalizada. Todos los mismos que dicen que había que haber confinado antes, habría que tal. Bueno, no hablemos ya de lo del 8M, que ahora va a resultar que todo esto es culpa del feminismo. No, pues los mismos que dicen esto son los que una semana antes lo de la mobile intolerable. Que se suspenda la mobile intolerable. Y era una conspiración contra España. ¿Y por qué se suspendía la mobile? Porque teníamos un gobierno débil. Y porque había comunistas en el gobierno. Y chavistas. Entonces, eu creo que é importante non caer ahora no sesgo de confirmación. Que es, miro hacia atrás, elimino todas las cosas que dije en su momento, que no se corresponden con lo que digo ahora, y me quedo solo con las cosas que parece que dije y que me dan la razón. Entonces, moitos dos que ahora dicen que había que haber confinado mucho antes y que había que tal, son os que se rasgaban las vestiduras por el mobile. Solo por poner un exemplo, ¿no? E por iso, a mí me chama a atención que ninguén fala da cosa do mobile. E me parece un exemplo perfecto de como estaba España, cómo estaba a sociedade española y cómo estaban los políticos españoles y los periodistas españoles de concienciados con el problema del coronavirus a finales de febrero. Eu vos propoño que vayades ás hemerotecas, a las páginas a la carta de las televisiones y que os bajéis las tertulias de aquellas semanas. Y vais a ver, eso sí, con la misma chulería, la misma contundencia, con la que hoy defienden una cosa, defender exactamente la contraria. Buenas tardes, Alberto Xosé. No, esta acabo de facela, ¿no? Sí. Paco, o seu xuicio, existe algún actor fiable para a predicción económica? Neste momento, sinceramente, a min o que me ofrece máis confianza son as institucións europeas. Tanto a Comisión como Banco Central Europeo. Por dos razóns. Primeiro, porque la Comisión Europea es la burocracia más poderosa que ha caminado nunca sobre la faz de la Tierra. É dicir, non hai ninguna burocracia no mundo que teña a capacidade técnica e profesional da Comisión Europea e que teña a información que manexa a Comisión Europea. E despois, a mí me ofrece máis credibilidade todo o que ven da Comisión Europea e o que ven do Banco Central Europeo, porque, bueno, forman parte e están traballando nun proxecto no que eu me sinto integrado. E creo que representan unhos valores que eu podo compartir en boa medida, ¿no? Entonces, ese sesgo ideolóxico que poda ter, a mí me preocupa bastante menos, ¿no? Entonces, en términos de capacidad, en términos de contundencia, en términos de fiabilidad, a mí todas las cosas que veñen de Europa me interesan y me parecen elementos útiles para tomar decisión, para analizar. O cal non quere decir que este de acordo, nin que as previsións,
pero me parece que, a diferencia de institucións como o Fondo Monetario Internacional, o seu traballo é máis fiable, ou polo menos a min me xenera moita máis confianza, non? Aquí hai uno que dice que é Pablo Iglesias Turón, non creo que sea Pablo Iglesias Turón. Tiña dúas cuestións. A primeira, como pensa que esta crise afectará a confianza da cidadanía nas institucións e na sanidade pública? A segunda, pensa que influe a cultura política na xestión desta crise? Bueno, eu creo que é evidente que, polo menos a corto plazo, a sanidade pública, en xeral os servicios públicos, van a salir moi reforzados na percepción da cidadanía, na valoración da cidadanía. Outra cosa é a durabilidade dese efecto, non? Eu confío que sea mellor que outros efectos anteriores, non? En canto a confianza nas institucións, iso vai a depender das propias institucións. É dicir, eu hoxe pola mañá estaba nunha tertulia destas de radio e se falaba dos dichosos pactos da Moncloa, non? Que eu sempre digo, ya que volven os pactos da Moncloa, a ver se volve Hombre Rico, Hombre Pobre, a serie de televisión tamén. Eu, se vistedes o CIS de onte, e se mirades casi todas as enquisas que hai por aí circulando, hai un estado de opinión, que además é un estado de opinión moi propio deste tipo de situacións, non? Eu sempre poño o exemplo de cando van nun barco e o barco empeza a ter problemas e está no medio dunha tormenta e ves que o barco ten problemas e que se pode afundir e miras para a tripulación, que prefieres ver? A la tripulación discutindo entre ellos e echándose la culpa de que o barco este en esa situación ou a tripulación intentando sacar o barco adiante? Evidentemente o segundo escenario. Bueno, eu creo que, desde o momento, moitísima xente se sinte nese barco, se sinte no medio dunha tormenta que parece que amaina por un lado, pero que non acaba de amainar del todo e que, sobre todo, non sabemos canto vai durar. E miras a tripulación e ves que se están peleando entre ellos. Entón, bueno, ver a la tripulación pelearse entre ellos cuando vas de crucero por el Mediterráneo te puede hacer hasta gracia. Y ver, joder, qué cosa le dijo el contramaestre al capitán. Ja, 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 ja. Te tomas un daiquiri, te vas a la piscina y ya está. Pero cuando estás no medio de unha tormenta no te hace ninguna gracia. E o normal é que cando chegues a Porto, se que chegas, non lo olvides. Entón, eu creo que boa parte dos actores políticos en España e en Galicia tamén non son conscientes de que están nesa situación e de que se están xogando a súa propia supervivencia. É dicir, hai moitos políticos, actores políticos, que o cambian súa estrategia, o cambian súa actitud, ou non van a sobrevivir a esta crisis. O sea, non van a morir físicamente, pero van a morir políticamente. Porque estamos nun momento de enorme tensión emocional e a xente o que quere a xente quere solucións. Quere solucións sanitarias, pero nos próximos meses vai a querer solucións económicas e solucións sociais. Para pagar as facturas, para pagar o colegio, para... Entonces, é probable que se non son conscientes desa situación, moitos dos políticos que ahora temos nos nosos televisores, dentro de 6, 7 meses ou ano non estén. E sean reemplazados por outros actores políticos que sean capaces, ou polo menos digan que son capaces, de conectar con esas preocupacións e ofrecerlle a xente o que a xente quere, que é solucións, non? Entón, en ese sentido, eu sí creo que as institucións, o goberno, o legislativo, non digamos ya a monarquía, están nun momento crítico e teñen que ser conscientes de que, o sea, esto non es business as usual. Esto no, y ahora volvemos a la normalidad. No. Primero, porque no está claro qué es eso a lo que vamos a volver y que llamamos normalidad. Y segundo, porque las consecuencias de esto se van a arrastrar durante muchísimo tiempo. Entonces, eu non sei si sobrevivirán todas as institucións.
Supoño que sí, porque matar a unha institución é máis difícil que matar un culebrón de Antena 3. Ahora, o que sí estou convencido é que hai moitísimos responsables políticos e responsables institucionais que non van sobrevivir a esta situación, en términos políticos. Non sei se contesto a pregunta, non? María, boa tarde, moitas gracias. Pola ponencia, cree que toda... moitas gracias pola ponencia. Cree que toda a información científica que está chegando á poboación xeral é contraproducente nesta crise? Deberían os medios limitar o aporte desta clase de información? Como se debería educar a xente nas materias sanitarias e de prevención? Bueno, me parece que é unha pregunta acertadísima e que me parece que é unha das cousas que máis deberíamos reflexionar dende xa. Que realmente, eu creo que un dos grandes problemas que tuvemos estos meses foi a calidade da información que se emiteu e que recibimos. Recibimos un montón de información completamente inútil. E información que era moi útil e que era moi fácil de comunicar, se nos contou un pouco, tarde, mal e arrastro. Entón, efectivamente, eu creo que é algo que deberían revisar. Primeiro, a propia comunidade científica, da que eu me sinto parte tamén. É dicir, temos que aprender a falar ca xente e a explicar a xente as cousas. E que non todo o mundo... Temos que asumir que non todo o mundo ten a formación que temos. Cada un de nós non nos expertise, non nosa especialidade. E que hai moitas cousas que hai que explicalas. E hai que explicalas de outra maneira, con outro tipo de lenguaxe e con outro tipo de comunicación. E que hai determinados mensaxes, bueno, pues que hai que simplificarlos. Pues sí, hai que simplificarlos. Ya sabemos que no es científicamente, pero o importante é que a información útil chegue. Pois eu creo que os medios de comunicación teñen que examinar moi ben como informaron desta situación, como informaban fai un mes e como están informando agora, en xeral. E tamén aí me incluyo. Non porque me sinta xornalista, que Dios me libre, sino porque participo, como sabedes, con certa asiduidade en determinados medios de comunicación. Non? E, por suposto, é dicir, eu, unha das cousas que máis deseo é que, por favor, que pare esta ronda interminable de comparecencias de ministros. O sea, si puedo hacer una petición aquí y que es necesario que salgan por la mañana y por la tarde y que salgan como si fueran superhéroes de Marvel, en grupos de 4, de 2, de 6. Realmente es necesaria toda esta sesión continua de mañana. Y ás 12 un, ás 3 outro, ás 6 outro, ás 9 outro. Menos ruido. Entonces, efectivamente, eu creo que hai que é seguramente o elemento sobre o que máis deberíamos reflexionar, en toda cosa porque hai solucións. Se poden contar as cousas de outra maneira moito máis sencilla. Eu creo que, por exemplo, si en febreiro se tivera insistido tanto como se insiste agora nas boas prácticas que deben acompañar o confinamento e o distanciamento social, seguramente teríamos ganado moito. En lugar de perdernos como nos perdimos un montón de chorradas. ¿No? Entón, sí, efectivamente, creo que depois conecta con unha cosa que a xente que sabe de crisis che dice sempre, ¿no? Que a xestión de comunicación en crisis ten que ter un objetivo fundamental, que es darle a la gente información útil. ¿Qué quiere decir información útil? Decirle lo que tiene que hacer. Se recordáis que é unha crisis. Unha amenaza é a suma dunha ameaza, unha incertidume e unha ausencia. Bueno, tú tens que dar a xente información que le sirva para protegerse de la amenaza. Que lle sirva para clarificar un pouco a incertidume. E que lle sirva para entender como está corriendo el reloj. E se el reloj se está acelerando ou se está decelerando. Eso é o que tiñan que salir a contarnos. Que a veces salen, especialmente tamén, por exemplo, eu creo que unhas persoas que mellor comunicación fixo e que precisamente por eso agora le están caindo palos foi Fernando Simón. Daba información moi útil, moi sencilla, convirtiéndose en un mero transmisor cando era realmente un protagonista, e non lle importaba simplificar e vulgarizar a súa explicación para que a xente entendera o que estaba contando. Ojalá hubiera habido máis como él.
Porque daba información, eu, todas as comparecencias que lle teño visto, sempre di cousas que a min personalmente me sirven. Me sirven para saber, por ejemplo, que tengo que hacer cando llego a casa de la compra. Pero que tamén me sirven para entender unha estadística. Porque as explicou. E che sirven para relativizar. Bueno, ese é o tipo de información que teñen que dar as autoridades e os científicos. A ver, Alberto, moitas gracias pola conferencia. Antón, a pregunta é: en que medida pensas que esta crise de súa xestión por parte da Xunta, xa me parece a min, e do Goberno Central vai influir nas eleccións galegas? Ni idea. Non o sei, é que, primeiro, cando van ser? Porque esa é unha cuestión da que non estamos falando, pero en setembro. Bueno, a ver, a miña impresión, eu creo que ninguén dos que non fora a votar a Feijóo se está planteando votarlle a Feijóo pola xestión da crise e ninguén dos que iba a votar a Feijóo se está planteando deixar de votarlle. Esa é a miña impresión. É dicir, a xestión da Xunta, o sea, Feijóo, por exemplo, un exemplo desto que decíamos antes, estas rodas de prensa, eu chamo rodas de prensa responso, porque non, as de Feijóo non son rodas de prensa, son responsos. En responso empezaría a falar. Por certo, co mismo sistema de preguntas que tanto irrita a la prensa conservadora en Madrid. Es alguén de su gabinete leyendo preguntas. Exactamente igual. Aquí, por lo visto, la gente no siente la necesidad de repreguntar. Feijóo lo debe explicar todo muy bien, porque nadie siente la necesidad de repreguntar, ¿no? Y tamén é outro exemplo de lo que nunca debe hacer un gestor de crisis cuando sale a la prensa, que, como saleu fai unha semana, hablar de los test sin saber de que coño, con perdón, estaba hablando. Entón, leva unha semana, non sei se seguides, é que como son un jonqui desto, sigo, ¿no? As comparecencias de Feijóo, leva unha semana intentando explicar o jardín no que se meteu de si los test, de si eran válidos, si no eran válidos, si tal, si era la PCR, si no hay que hacer la PCR, si la tenemos que hacer, porque a primeira vez sale e dice que non hai que hacer el PCR. E agora leva 2 semanas intentando explicarnos que sí que hai que hacerla, pero bueno. Entonces, eu creo que o que iba a votar a Feijóo está contento ca xestión que fixo Feijóo e lle parece que fixo unha xestión razonable e eu creo que fixo cousas ben, as cousas como son. É dicir, eu creo que na lista de presidentes autonómicos non está desde logo nos postos de cola na miña percepción, ¿no? Entón, me dá a sensación de que ninguén, repito, dos que iba a votar a Feijóo lle vai deixar de votar por isto. É probable que moitos votantes de Feijóo se reafirmen aínda máis. E non creo que ninguén que non fora, que tivera decidido non votarlle a Feijóo teña cambiado de opinión. Donde pode ter un impacto? Bueno, pois na xente que estaba indecisa antes de que todo isto empezara. E cal vai ser ese impacto? Pois vai depender moito do momento que sean as eleccións. Se as eleccións son en setembro, vai a pesar moito a xestión estrictamente sanitaria, porque ainda vamos a estar salindo da cuestión sanitaria. Se as eleccións se adían, por algunha razón, seguramente estaremos xa, se todo vai dentro da normalidade, ¿no? Pois atendendo ao que é a xestión política e, sobre todo, a xestión económico-social das consecuencias da crise. E, claro, eso é unha incógnita. Porque aí estaremos falando de decisións e de políticas que aínda non se teñen tomado, por lo menos aquí en Galicia, ¿no? Entonces, esa é un pouco a miña lectura. É dicir, eu creo que pode haber moita xente que estaba dubidando e que a xestión que acaba de facer Feijóo e a Xunta pois lle pode xerar confianza, que non se vislumbre unha alternativa clara, pois pode acabar reforzando esa idea, pero existe, é pura especulación, ¿no? O sea, os indecisos sempre son un misterio. Eu creo que canto máis se acheguen as eleccións ao momento actual, máis, eu creo que máis probabilidades hai de que entre os indecisos hai xente que vote movido por unha boa valoración da xestión da emerxencia sanitaria.
Canto máis nos adiemos desa circunstancia e máis estemos na xestión das consecuencias económicas e sociais e das políticas que a Xunta poda poñer en marcha para paliar esas consecuencias, bueno, pues seguramente ese impacto se difumine, ¿no? Unha cosa é dar unha roda de prensa para decir que Madrid non te manda mascarillas e outra cosa é dar unha roda de prensa para decir que non podes hacer nada por los decenas de miles de parados que hai en ese momento en Galicia e que la culpa é do gobierno central. A lectura que o espectador poda facer deso é moi diferente, non? Bueno, simplemente darvos as gracias a todos, espero non terme liado moito, espero que os teña sido de algunha utilidade e lle cedo a palabra ao meu ben querido presentador. Moitas gracias. Bueno, para rematar, dende o campo da ciudadanía, queríamos únicamente agradecervos a 283 personas que estades na pantalla, que estiverades este ratillo que votamos juntos. E nada, simplemente citarvos para o próximo martes 21 de abril, cando Rosa Crujeiras dará a que será a terceira destas sesións dentro do ciclo organizado polo Campus da Ciudadanía. Vaise titular a COVID-19 nunha ollada estadística, como buscamos pitonisos para quedarmos tranquilos. Sen máis, quedo a Mércores. É mércores. Quedamos a vosa disposición. Perdón, apunta por pinganillo que o mércores 21 de abril é a próxima sesión. De novo, moitas grazas a todos e coidarse moito.